iniciar a sesión de diciembre, 29 de diciembre, e eu queria empezar a darle a benvida a nosa secretaria que está neste pleno e realizar o seu traballo e que se considere este concello na súa casa. Por tanto, en nombre meu, supoño que en nombre de todos, pois ofrecerlle a colaboración para que o seu traballo o desarrollo da actividade que é importantísima, a actividade jurídica que ten que desarrollar, pois que seña eficaz, que seña amable por parte nosa e que seña efectiva para todos os vecinos. Por lo tanto, benvida, moitas gracias e vamos a seguir. Entón, empezamos co primeiro punto, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai alguna intervención ou non. Vamos a votar. Votos a favor da aprobación da acta. Unanimidade. Bueno, nos faltan dúas personas, nos falta Begoña, que chegará dentro do ratiño, e debe faltar que non sei se vai a vir ou non. Non, xa excusou a... Non vai a vir, bueno, vale, pois perfecto. De traballo. Perfecto. E segundo punto, aprobación, ratificación do inventario porceos de viales aquí se está correcto, ¿verdad? De 201 a 210, non? Vale, porque a primeira comisión tiñamos aí un pequeno erro, vale. Pois nada, este é igual que sempre, porceos de viales, que supoño que todos terán máis ou menos a información. Non sei se hai alguna cuestión ou algo que queiran decir con respecto a este punto. Alguna cuestión? Non. Vamos pasar a votar. Votos a favor da aprobación da ratificación do inventario de porcións de viales do 201 a 210. Votos a favor? 8. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 3. Queda aprobado con 8 a favor e 3 abstencións. E vamos a pasar ao punto número 3. Deixamos chegar a señora interventora, que se trata do como non chegou Begoña, despois creo que se marchará outra vez, non fai falta ponerse en sella. Sempre ten. Begoña non vego, non sei onde. Bueno, punto número 3, ahora que temos aquí a interventora, expediente de peche de liquidación do orçamento. Esa é unha comisión onde se informou, non sei se hai alguén que queira decir algo, creo que todo o mundo ten a información, e se non pasaremos a votar. Aquí hai algúns datos que son significativos, non? Como remanente de tesorería 1.237.542,44, exceso de financiación 500.326 e bueno, hai moitos máis números, non? Derechos pendientes de cobro 2.334.000, obligaciones pendientes de pago 1.036.273 e bueno, unha serie de números, pero bueno, diríamos que son os máis significativos. Non sei se hai alguna intervención con respecto a isto. Non hai ninguna intervención. Vamos a pasar a votar o expediente de peche de liquidación do orzamento. Votos a favor? 8. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 3. Queda aprobado con 8 a favor e 3 abstencións. Moitas gracias, señor interventor. Deixamos de seguir traballando noutras cousas que son tamén moi importantes. E seguimos. E o cuarto punto é moción
do Bloque Nacionalista Galego, que non se tratou no pleno anterior. Non sei se a manteñen ou a queren retirar. Se a manteñen. Ten a palabra o portavoz para defender. Vale. Bueno, pues a moción que tenemos aquí os de BNG ben motivada porque a min os veciños de Martul, que son onde son eu, tamén os de Parada, tamén os de Francos, algúns de Matela, pois me preguntan moitas veces por que nas urbanizacións e en algunha parroquia do concello pois teñen o saneamento e eles non. Por que se lle recollen as augas sucias a algunhas partes do concello e a outras parroquias pois que non. E dícenos por que eles se consideran logo ciudadanos de segunda, non teñen os mesmos dereitos que teñen outros que viven no mesmo concello. Entonces, eu digo que as persoas que estamos aquí hoxe, todos os plenos, somos os encargados de xestionar o presuposto que hai no concello para levar os servicios básicos a todas e cada unha das persoas que viven no concello. E todos estamos de acordo que a auga é un servicio básico, igual que a luz, igual que a recollida de lixo. Entón, pois, xa que a auga limpa hoxe chega prácticamente a todas as partes do concello, pois é un servicio básico que, efectivamente, pois, todos disfrutan del. Pero resulta que esa auga que entra nas casas ou entra pois, nas empresas ou entra nas granxas, cando sae auga sucia, cando sae dese mesmo sitio. Entón, non vale para regar, nin vale para botar as cunetas, como se facía hai 50 anos, como dixo unha vez. Hai 50 anos iba polas cunetas e iba a parar onde iba a parar, pero hoxe non se pode facer iso. Entón, os veciños que non teñen saneamento vense obrigados a recoller esa auga sucia e metela en pozos negros ou en como se chama? Depósitos, sí. É outra palabra, pero non. En fosas asépticas, non? E se hai que baleiralas cada pouco, porque se enchen e teñen un custo para os que non teñen cisterna. E aunque teñas cisterna, pois non podes coller a baleirar a túa fosa e ir a tirar pois ao río ou ir a tirar ao monte. Eso hoxe non pode facerse. Entón, teñen que chamar a unha empresa que está autorizada para baleirarlle esas fosas, con un custo que vai desde os 200 hasta os 500, dependendo da cantidad ou dependendo do sitio. Entón, pois, dícennos que é unha discriminación, porque uns teñen que xestionar esa auga sucia, ese residuo que teñen, os veciños teñen que xestionalo eles, e outros veciños, pois o concello leva a tubería, o saneamento, e simplemente enchufan e o concello se encarga deses residuos. Entonces, pois que é unha discriminación. É como se, dicían, é como se a basura, en vez de levar aos contenedores, todas as casas levan os contenedores, ven o camión e recolla, pois mira, uns que levaron ao contenedor e outros collen e enterran no horto. Entonces, pensamos que é un servicio básico e pensan tamén os veciños que debe chegar a todas e cada unha das explotacións, das casas, etc. Entón, pensamos que tiña que haber unha vontade clara de levar o saneamento a todas as parroquias. E, co tempo que se leva xa con algún saneamento feito, creemos que se houbera un seguimento todos os anos de ir aumentando ese servicio, hoxe non estaríamos falando de que estábamos discriminados a maioría das parroquias do concello frente a uns poucos veciños que sí teñen ese privilexio. Entón, pois, xa que todos pagamos os mesmos impostos, deberíamos todos ter os mesmos dereitos e os mesmos servicios. Entonces, pois, mentres non se cumple eso, mentres non se fai eso, o saneamento para todos, pois nos propoñemos pois que se dé unha axuda a estas casas que teñen que chamar a unha empresa e pagarlle para baleirar esa auga sucia que xeneran, pois eso, todas as explotacións, as casas, etc. E iso é o que propoñemos. Pois de nada. De nada.
por parte do PSOE. Sí, eu quero dicir que efectivamente sería unha maneira de compensar, xa que vai ser, eu penso que prácticamente imposible chegar a todas as casas, porque hai casas que están moi ailladas, sería unha maneira de compensar ese non servizo que teñen. O que sí que habería que mirar tamén nesas compensacións se realmente o necesitan esas vivendas, esas casas, económicamente falando, desde o punto de vista económico. Por outra banda, penso que sí, que sería unha boa idea para compensar o servizo que se ofrece a uns veciños frente ao servicio que non se lles pode ofrecer a outros. Bueno, realmente deixanme un pouco preocupado nos seus planteamentos. O mismo soy con Bloque. Porque, evidentemente, eu creo que os servicios deberían de chegar todos a todas partes. Todos a todas partes. Pero deberíamos de ser algo coherentes. E cando gobernamos en concellos grandes, moito máis grandes que a este, sen ir moi lexos, que non se dan eses servicios, e os gobernos son os do Bloque e os do PSOE, home, que veñan pedir a un concello como este, pois a verdade é que por pedir se pode pedir todo, non? Pedir pódese pedir todo, pero deberíamos de ser coherentes. Entón, eso se ve que é unha pura demagogia. Bon é que reconoce que a auga é un servicio básico que chega a todas partes do concello, que non sucede tampouco en outros concellos onde goberna o PSOE ao Bloque bastante cerca, con unha población enormemente máis grande e cunha densidade de población moito máis grande, co cual eso quere decir algo moi sencillo, que é moito máis económico facelo, claro, porque os servicios en función da densidade de población costan máis ou costan menos, sobre todo algún tipo de servicio. Prácticamente todos, incluso da recollida de basura, que os contenedores están separados, hai que ir recorrendo moitos kilómetros ou menos. Pero cando se trata de levar tuberías, pois é todavía moito peor, non? Cando a población está moi dispersa. Os que teñen colectores de saneamento tamén lles costa, non é gratis. Nin é gratis a colocación, nin é gratis o servicio. Ninguna das dúas cousas son gratis, porque ten o colector. Entón, tampouco vexamos isto como unha discriminación absoluta, e non, mire, uns pagan, outros non pagan. Non. Uns pagan polo servicio que teñen e outros que non o teñen non o pagan. Así de sencillo e así de claro. Todos non pagamos todos igual. Pagamos os servicios que temos e non pagamos os que non temos. Pero, desde o punto de vista político, a min me extraña moito que ustedes nos plantexen neste concello. Eu xa sei que somos un dos concellos punteiros da provincia de Lugo e cando vemos as estadísticas somos un dos que temos o nivel de riqueza máis alto, etcétera, etcétera, pero realmente todavía non temos a capacidade que ten, por exemplo, a capital da provincia para financiar este tipo de servicios que non nos ten no rural. Entonces, hombre, deberían de ser ustedes un pouco coherentes, porque senón van a ser pouco creíbles. E despois, evidentemente, nosotros levamos xa bastante tempo facendo saneamentos e todos os anos facemos algún saneamento. Estendemos a rede de colectores de saneamento, non? Todos os anos. A velocidade que podemos, como se fixo ca auga, e se foi chegando a todas partes. E co saneamento non sei onde vamos chegar. De todas formas, nin canto tempo nos vai levar. De todas formas, vamos a unha velocidade moito máis grande que o concello que temos aí ao lado, que é a cidade de Lugo, que gobernan ustedes. E estamos moito máis avanzados nese aspecto, non? Porque temos todas as zonas urbanas cubertas e parte das rústicas tamén as temos cubertas. Pero queda todavía moito, porque é un concello moi grande en extensión e moi pequeno en población. A pesar de que non é un concello dos que está baixando a población, que é dos poucos concellos, digamos, unha isla no desierto, onde a población crece frente a todos os demais concellos da provincia de Lugo. Que iso algo tendrá tamén de bon, non? Pero, a pesar deso, non temos esa capacidade para chegar co saneamento a todas as parroquias, a corto plazo. A largo plazo, pois eu xa sei que en política se pode fazer moita demagogia, se pode chegar aquí e dicir, non, mira, eu vou a poñer o saneamento en todas as parroquias, e voulles a facer campos de fútbol, pabellones, etcétera, etcétera. Pero cando vai ser? Bueno, non sei. Xa veremos. Entón, claro, pois, como non poño un plazo, pois podo ofrecer o que queira.
Se estou na oposición tamén podo pedir o que me dé a gana, claro, non hai que poñerlle diñeiro ao lado, pois non hai ningún problema. Pero nosotros, en esa línea, creo que podemos presumir de estar tamén á cabeza. En servizo de auga, estamos á cabeza claramente, e en temas de saneamiento estamos avanzando dunha maneira decidida e que iremos chegarnos sobre todo ás poblacións máis pobladas, valga a redundancia, as máis concentradas, etc. E estamos facendo grandes avances en outro tipo de infraestructuras que son necesarias para que eso chegue, irán chegando máis ben pronto que tarde, non? Ampliación de depuradoras, etc. Que é necesario tamén para que eso se poida facer. Hai unha cantidade de población, se medimos por porcentaje de población, xa moi importante enganchado ao saneamento. E volvo a insistir, porque vexo aquí outra vez, todos pagamos os mesmos importes. O que se conecta ao saneamento paga, e o que non se conecta non paga. Igual que o que está conectado á auga paga, e o que non está conectado non paga. Entón non generalicemos e digamos que todos pagamos os impostos para ter según que tipo de servicios. Non. O que non ten a auga enganchada, porque non quere, que a pode ter todo o mundo, pois non pagou. Entón non pagou cos impostos dos demais. O que non ten o saneamento enganchado, non pagou nin está pagando polo seu servicio, co cual non se está pagando cos impostos dos demais, o cual me parece xusto, non? Entón, por ese lado, de todas formas, eu podía haber dito a esta moción. O que pasa que, bueno, ustedes deberon pensar que tiñamos medo de debatir alguna moción. Nosotros non temos medo de debatir ninguna moción. Nosotros deixamos unha moción outro día acima da mesa porque lle dixemos que traigan só unha moción por grupo. Pero nós estamos debatindo tranquilamente. Xa falamos desto máis veces, non é a primeira vez que falamos. E de todas formas, ustedes aquí, realmente, esta moción hasta casi podríamos obviala, é dicirlle, porque dice no seu acordo que o Concello deseñe líneas de axudas para a retirada de residuos sólidos urbanos para aquelas viviendas situadas nas zonas que non contan co servicio de saneamento. Residuos sólidos urbanos, que eu sepa, son os contenedores de basura e que eu sepa está en todas partes. Entón, podríamos ya obviar simplemente por eso. Pero, bueno, despois das súas posicións, xa vexo que usted o que se refere ao saneamento, que na súa exposición tamén o dice, pero no acordo non dice eso. Entonces, creo que quedou suficientemente clarificada e desde logo evidentemente nosotros vamos a seguir na línea de ampliar saneamentos, faremoslo este ano, faremoslo o ano que ven, seguirámoslo facendo mentre os veciños nos encarguen a gestión deste Concello. E desde logo, volvo a insistir, a gestión deste Concello pois está demostrando dúas cousas moi importantes que a mí me satisfacen enormemente. Unha, que é o crecimiento frente a todos os demais, sen excepción, e o nivel de riqueza que por estadística temos aí publicado ainda de fai pouco tempo. Nos veciños, sobre todo, non no Concello, nos veciños. Vamos a ver, eu creo que un servicio deste tipo, excepto que haxe un problema de emergencia social, que xa o temos feito alguna vez no tema da auga, pois cada un paga a tasa que lle toca, que está ou o acordo que se chega para gestionar calquera tipo de ampliación da red. E, evidentemente, todo o mundo paga a tasa que está establecida para o consumo mensual ou bimensual, que é como se cobra neste caso, polo que lle toca. Xa digo, é certo que haxe algún caso de emergencia social, que xa temos resolto algún caso desos con informe que son casos moi escasos e moi puntuales. Por lo tanto, nosotros esta moción non a podemos aceptar por unha razón moi sencilla, non porque non fagamos saneamento, non porque non estiñamos facendo todos os días, sino simplemente porque non facemos demagogia. Entón, xa lles teño dito moitas veces que nunca vamos a aprobar ninguna moción que realmente non se vai a ejecutar nun plazo razonable de tempo. E menos a estas alturas de legislatura, onde realmente o plazo que queda moi corto para ejecutar e para poderse comprometer é cortísimo no tempo. Eu diría que a estas alturas non podemos comprometer nada, excepto que fagamos un programa electoral e fagamos propaganda e demagogia como suelen fazer outros, que eso nós tampouco solemos facer. Nosotros somos moi conocidos, somos moi previsibles,
A xente xa sabe o que facemos e xa veremos se no programa electoral poñemos algunha cousa ou non la poñemos. Pero desde logo agora, calquer anuncio que fagamos agora sería anuncio de programa electoral e nós non estamos dispostos a facerlo. Nosotros vamos a facer saneamiento neste próximo ano que ven, que vai entrar, pois se van a poñer en marcha algúns proxectos de saneamiento como se van a poñer de outro tipo de infraestructuras. E seguiramos nesa línea, se nos dan a confianza os veciños do Outeiro do Rei cando volvamos ás próximas eleccións. E se non la dan, pois o que lle toque gestionar, pois que espabile, que vai ter que espabilar para manter o Río ao nivel que temos neste momento. Non sei se quero fazer alguna intervención máis. Alguna intervención máis? Pois entón vamos pasar a votar a moción. Votos a favor da moción? 3. Votos en contra? 8. Queda rexeitada, con 3 votos a favor e 8 en contra. E como estábamos con espírito navideño, decía outro día o presidente da Diputación, vamos a seguir aí en outras cosas non vamos a seguir, pero nesto vamos a seguir. Pois vamos a tratar a segunda moción do bloque. Para que acabemos o ano así dunha maneira... Espera un segundo, espera que non vou dicir de que se trata a moción. Relativa á elaboración dun reglamento de funcionamento do Pleno no Concello de Outeiro do Rei. Ten a palabra o portavoz. Antes de nada, reiterar as palabras do señor alcalde de benvida á secretaria, desexarlle moita sorte no seu traballo, que vai ser moito. A sorte que teña nel vai ser ao final o beneficio para toda a veciñanza de Outeiro, estou seguro, e creo que vai ser así ademais. E, a parte tamén, lóxicamente, desexarlles boas festas a tanto aos presentes como aos que nos teñan vendo ou nos verán nos próximos días. Esta moción, pois, bueno, pois xa que estamos de espírito navideño, tamén sería un pouco orientada a ese espírito. De feito, é unha moción encamiñada a intentar conseguir un consenso. É unha moción que se podía encadrar perfectamente en coherencia co que pasa noutros concellos do alrededor, ao que se fixo referencia no debate anterior, pois en coherencia, cousas que existen noutros concellos, pois intentar coaxe aquí. É unha moción que non costa cartos, é unha cuestión de vontade política de facelo, e que creo que non ten sentido se non se aproba ou se non se chega a un consenso para ela. E máis, se o señor alcalde está disposto a comprometerse a que para o próximo pleno, que creo que toca en febreiro, ter un borrador dun regulamento, eu non teríamos ningún problema en retirar a moción e deixalo como unha declaración institucional ou simplemente un compromiso de que se vai a intentar elaborar un regulamento de consenso para o próximo pleno. Non tería ningún problema. Digo, incluso para evitar que se diga que é unha moción dun grupo político, que hai que votar, etc. Eu non teño ningún problema. O obxectivo que temos marcados do BNG é dotar o Concello de Outeiro dun regulamento. É nos igual a fórmula. Non sei se estaría disposto a ese compromiso ou sigo defendendo a moción. Temos que defender a moción que é o que estamos. Bueno, pois, como dicía eu... Vale. É unha moción que non costa cartos, é unha proposta para que redundaría nun mellor funcionamento do que é a parte de debate e decisión política do Concello. A maior parte dos concellos serios teñen xa un regulamento propio, bueno, eso débese, lóxicamente, aquí non existe ese regulamento, e a regulación xeral, a lei de base do régimen local, é demasiado ambigua para marcar todos aqueles aspectos que se poden dar á hora de funcionar, do funcionamento político dun concello. É necesario, e así se fai, insisto, na maioría dos concellos, facer un regulamento a raíz ou respetando, lóxicamente, como non pode ser de outra maneira, a lei de bases, pero así mesmo que regule esas cousas na que esta lei é ambigua. Eso evitaría moitísimos conflitos que son innecesarios, que crea un caldo de cultivo nada idóneo para amañar ou para resolver os problemas da veciñanza que ten que ser o noso obxectivo, e que non tería maior problema. Nós, dentro do BNG, non temos maior interés que o regulamento sexa nunha dirección ou noutra. Nós o que sí creemos que é imprescindible que exista ese regulamento. Témoslo falado de outras cousas, do funcionamento deste Concello. O que temos que saber de antemán é os dereitos que temos, o que podemos facer e o que non podemos facer. Logo podrá gustarnos máis ou menos a forma. Xa intentaremos cambiarla se podemos, pero ten que haber algo que regule. É como, non sei, pois a propia Constitución española. E hai moitas cousas que, desde logo, se
se dependera de min, ou se a maior parte da xente opinara como a min, a maioría da xente cambiaría porque non me gustan. Pero, sin embargo, eso non quere dicir que non deba haber unha Constitución que regule os nosos dereitos e os nosos deberes. Pois aquí trátase de facer algo parecido, non? Ter un regulamento que naquelas cousas onde é máis ambigua a lei de bases nos diga o que temos que facer. Por exemplo, os plazos nos que hai que presentar as distintas iniciativas. Os tempos de intervención, ainda que é o menos importante, que teríamos para facer nos plenos, cando hai que presentar as mocións, que tipo de mocións temos que presentar, onde está a línea que divide unha moción dun rogo, etc. etc. Como xestionamos unha emenda, por exemplo, algo que non está, que nós mesmos, cando facemos unha emenda ou unha normativa do Concello, ou uns orzamentos do Concello, non está claro cantos días temos para presentalos, hai que presentalo antes da comisión informativa, etc. etc. Porque, encima, a lei xeral é tan ambigua que, indo o que pasa noutros concellos de todos os colores, en cada concello fan de unha forma distinta. Dicir, pois non pasa nada. Temos un regulamento, sabemos a que aternos e respetámoslo. Non pasa absolutamente nada. Insisto que nós, dentro do BNG, o noso obxectivo é ter ese regulamento. Como vai? Pois eu creo que podíamos chegar a un acordo perfectamente entre os tres grupos políticos para dotarnos dese regulamento. E sería positivo para o que poida quedar de mandato, que é pouco, pero, sobre todo, que diría xa, para o próximo mandato, pois que veñan, pois que estean, dun sean do color ou sean do outro, e que saiban a caterse cando hai un pleno, cando hai unha comisión, cando hai calquer cousa. Eu insisto, non? A nosa proposta é crear unha comisión onde estian representados os tres grupos políticos para intentar chegar a un borrador máis ou menos consensuado, e logo no próximo pleno, ou un canto sexa posible, traer ese borrador a este pleno para ser aprobado e quede como a norma de funcionamento para o futuro. Creo que non hai moito máis, creo que é bastante claro, non costa ningún tipo de traballo, ningún tipo de... non sei, eu creo que non hai nada, é dicir, un regulamento faise máis rápido, non tería maior problema para poder aprobarse, poder chegar a este acordo. Iso é. Eu estou totalmente de acordo vendo os problemas que houve en algúns plenos, véxase o anterior pleno de outubro, me parece que foi, e o que non se pode facer é que esteamos funcionando polo boca a boca. Moitas veces solucionamos os problemas de presentación dunha moción, isto sabémolo polo boca a boca. Sabemos que hai que presentala en certo momento, pero non hai ningunha ordenanza ou algún regulamento ao que poidamos acudir para saber cando hai que presentar unha moción ou cando mesmo unha emenda. Penso que sería unha maneira civilizada de organizarnos. Organizar o pleno, entre todos, chegar a un acordo e xa está. Plenos e comisións tamén, porque tampouco nunha orixe non se votaban as comisións. Polo boca a boca sabíamos que non se votaban as comisións. Chegamos ás comisións e había que votar. Entón, son circunstancias que se van aprendendo pola experiencia, non debería ser así. Nada máis. Ustedes, pero bueno, eu xa sei que o regulamento, o sea, a normativa general non é absolutamente explícita, non? Pero, bueno, saber cando hai que presentar unha moción ou saber se se vota ou non se vota, bueno, eso é de sentido común e ademais está na legislación general evidentemente clara. Se temos unha comisión de calquer tipo, evidentemente, para saber se estamos de acordo ou non, só hai unha solución, que é a de votar. E ademais eu creo que así está recollido. Vendo o pleno próximo pasado, mire, os plenos con reglamento ou sin ele poden ser conflictivos. E a conflictividade depende, polo menos sempre de dous, ou de dúas, ou de unha máis outra, me dá igual. Pero sempre depende, como mínimo, de dúas persoas. A conflictividade ou non conflictividade genérase cando que pretendemos fazer cada un que nos dá a gana e saber que quen dirige o pleno, pois, ao final, o queremos dirigir sin ter a autoridade para facelo. Entón, cando queremos fazer eso, pois hai conflictividade. E eu teño visto conflictividade e teño estado en corporacións con reglamento e en corporacións sin reglamento. Entón, con reglamento ou sin reglamento se pode haber conflictividade. Conflictividade non depende do reglamento. Conflictividade depende das persoas que están na corporación. E generalmente dos portavoces, non? Que son os que realmente falan e os que... Pero, bueno, un pouco de todos, non? E o que os concellos serios teñan reglamento non estou de acordo. Os concellos
entendo que todos son serios, teñan ou non teñan reglamento. Eu, desde logo, non acepto eso, vaya. Que se crea un caldo de cultivo negativo por estas cosas que pasan en algún pleno, pois créase porque, claro, generan certa tensión, pois non queren venirse ás directrices que marca quen dirige o pleno, que están moi claras as súas competencias, e despois no reglamento tamén habrá que poñelas igual de claras. E a veces eu comprendo que un concejal cando chega aquí ao mellor non sabe o que ten que facer, pero iso non é cuestión do reglamento, iso é cuestión de non estudiarse a legislación de régimen local. E a veces eu oíño un día a un concejal que nunha pregunta nun xulgado dixo algo así como que, mire, para ser concejal non fai falta, non nos fan ningún examen. E eu non tiña por que saber eso. Vale, pois a veces tamén os concejales e a veces os alcaldes nos pode valer de disculpa, pero iso non nos quita de que se nosotros nos queremos presentar a unhas eleccións non estudiarnos o reglamento para saberlo. O reglamento, a lei de régimen local, a lei de bases do régimen local. Que xa lles dixen algunhas veces que é unha lei bastante presidencialista, o cual, cando estou aquí neste posto por me favorece, cando estou en outro me perjudica claramente. Pero iso é unha legislación que non aproban os concellos e que é de carácter general e que además aprobou un goberno de izquierdas. Entonces, bueno, non vamos a divagar sobre eses temas. Podemos facelo, pero é exactamente igual. E evidentemente, claro que xa sei que a algúns les gusta a Constitución e a outros non, pero todos a temos que acatar. Pois aquí temos unha lei de bases de régimen local que tamén todos temos que acatar. E está perfectamente organizado como se dirigen os plenos, que non ten que dirigir, que dereitos teñen grupos políticos, etc. E a pesar de todo eso, se pode fazer un reglamento. Eu nin diría que sí, nin diría que non. Neste momento non digo ninguna das dúas cuestións. Digo que non vamos a aprobar esta moción porque a mí me parece un pouco egoísta, sencillamente. Nosotros ahora mismo que temos 9-4, podríamos fazer un reglamento que quixáramos, e deixalo aí imposto para a próxima corporación. E a 2 plenos que quedan máis, ordinarios, e pode haber algún extraordinario ou non, para as próximas eleccións, pois sencillamente me parece bastante pouco presentable que nosotros neste momento, agora con certa prisa ou sin prisa, porque daqui ao próximo pleno tampouco sería tanta prisa, que son 2 meses, ou incluso ao siguiente, que me parece que quedan 2, se non me equivoco, sí, máis ou menos, que vayamos a fazer un reglamento para impoñerlo á próxima corporación, ou que despois se vexen obligados a modificar. Pois non, se generou un conflito outro día, desde logo, eu creo que é porque algúns grupos políticos non importa o que lles diga o que dirige o pleno, que ten a obligación e o dereito a dirigirlo, que queren impoñer as súas teses, está en que non esteñan no goberno, pero iso valles a pasar con reglamento sin reglamento. Cando se faga o reglamento, pois ao mellor tamén queren impoñer a súa tesis en que señan minoría. E entón é mellor esperar, por si son maioría, xa fan o seu reglamento, porque non van a permitir que os demais impoñan o seu reglamento, que eso xa sei que os tíos non o fan nunca onde gobernan. Nunca permiten ese consenso que piden cando non gobernan. Ustedes queren estar no goberno cando teñen votos e no goberno tamén cando non os teñen. E iso aplícano con moita facilidade e con toda a descara. Pero nosotros non temos necesidade, nin queremos ir tanto alá. Nosotros podíamos aprobar un reglamento, preparar un reglamento para o próximo pleno, chegar aquí con un 9-4, aprobámolo, podemos estar de acordo ou non estar, se estamos, se non estamos, aprobámolo, e queda imposto aí para a próxima corporación. Pois me parece que non. Me parece que non ten sentido. E volvo a decir, a conflictividade non vai depender do reglamento. A conflictividade vai depender dos grupos políticos, das persoas que esteñan nos grupos políticos, fundamentalmente dos portavoces dos grupos políticos. Diso é do que depende a conflictividade. Eu vin en moitos sitios, aquí e fora de aquí. Entón, según os grupos políticos que se amolden a legislación, pois hai menos conflictividade. Cando non se amoldan e queren, desde a minoría, impoñer as maiorías, pois evidentemente, eu xa sei que non hai un reglamento. Eu dixen, oiga, só traigan unha moción por grupo, porque somos 3, para un concello como o noso, se na Diputación de Lugo levamos 2 cada grupo, pois eu creo que nun concello de 5.000 habitantes, pois non está mal levar unha cada grupo. E miren que ao largo do ano, o 90% das veces tratamos as mocións que trouxeron.
deixámosles o tempo sin límite, porque nas corporacións onde hai reglamento, eu estou en algunha que ten un reloj grande e que está ali o reloj e cando pita o reloj se lle corta, digamos, a voz ao interveniente. Entonces, no Congreso de Diputados pasa igual, no Senado, no Parlamento de Galicia, etc. Entón, aquí, eu creo que moita máis flexibilidade que a que temos aquí. Desde logo, eu xa lles digo que como haxa un reglamento, non creo que os beneficie, porque haberá que marcar cousas, entre outras cousas haberá que marcar tempos, haberá que decir quen pode intervir, etc. Entonces, me parece que non vai a ser beneficioso, pero bueno, ustedes queren... Eu xa sei que ustedes queren transmitir que ustedes son moi dialogantes, que son moi... Pero onde gobernan ustedes, aunque señan minoría, porque ustedes gobernan en moitos sitios que a maioría non son ustedes, e, sin embargo, non son dialogantes. Nin fan ese tipo de cousas que ustedes veñen a anunciar aquí e a decir aquí que van a facer. Pero, bueno, que lles vou a decir desto? Eu creo que tampouco vale a pena gastar moito tempo, porque nos conocemos todos, os ciudadanos nos conocen perfectamente, sabemos o que facemos cada un de nós, e nada, entonces nosotros e ustedes o que teñen que facer, o que deben facer, non lle lo vamos a decir nós, nin lle lo vai a decir o reglamento, cada un fará o que quere. En política, lógicamente, só nos faltaba que nadie lle diga o que ten que facer. Outra cousa é que hai unhas normas para seguir, e que agora se están na lei de base de régimen local, e que despois se poden matizar, porque sempre ten que ser dentro deso, matizar un pouco no reglamento. Pero, eu insisto, que a flexibilidade que se levaron os plenos aquí ao largo de toda a legislatura, e se están levando, e cos tempos que se conceden, e que as intervencións, co tema das mocións, das enmiendas, dos rogos, das preguntas, aquí prácticamente se contesta todo. En algunha administración que ao mellor hai 7 ruegos e só se contestan 2, ou hai 5 preguntas e só se contestan 2. Pois iso é o que diría o reglamento. Pois ao mellor resulta que o reglamento vai decir en autoridade do rei, pois só se vai poder contestar unha pregunta. Pois eu creo que a veces ao mellor hai que fazer 4 e outras veces non hai que fazer ninguna. E a mí me parece moito máis lógico que funcione así. Pero, bueno, insisto, tampouco estou en contra do reglamento, pero que si estou en contra de fazer un reglamento a 2 plenos da próxima legislatura, porque nosotros non estamos para impoñerlle o que queiran decidir os ciudadanos na próxima legislatura. Na próxima legislatura os ciudadanos decidirán o que queiran e os que cheguen aquí prepararán un reglamento se queren para organizarse mellor ou non o prepararán. Será cousa deles. Nosotros non lles vamos incordiar nese aspecto e, polo tanto, non vamos a aprobar esa moción. Non sei se queren intervenir algo máis. Pois vamos pasar a votar. Votos a favor da moción? 3. Votos en contra? 9. Queda rexeitada por 3 a favor e 9 en contra. Vamos a ver. Non temos máis mocións, non? E orden dos rogos... Non teño aquí orden, porque veño os dos de 7 de noviembre. Pois se a señora secretaria fai a favor, non leo un dos do BNG, o dos cursos, non sei cal é o primeiro. Me dá igual, leanos un e depois o outro e contesto. Xosé Ferreira Fernández, como voceiro do Grupo Municipal do BNG no Concello de Outeiro de Rei, ao beiro da legislación vixente, presentan para a súa toma en consideración por parte da Alcaldía o seguinte rogo relativo aos horarios dos cursos organizados polo Concello de Outeiro. Para este próximo martes, ás 10 horas, está prevista a celebración dun curso de compostaxe caseiro organizado polo Concello de Outeiro de Rei. Dado que a esas horas a maioría da xente que traballa se atopa precisamente no seu centro de traballo, estes cursos están destinados só a unha pequena parte da poboación, cuestión que pode resultar discriminatorio para todas aquelas persoas que, aínda interesándolles estes cursos, elles imposible asistir polo horario no que se celebran. O Concello de Outeiro de Rei, como entidade organizadora, deberá interesarlle que as súas actividades formativas asista ao maior número de persoas, polo que deberá poñer uns horarios que puideran valerlle para a maioría da vecinanza. E por todo isto, polo que dende o grupo do BNG
No Concello de Outeiro facemos o seguinte rogo, que os horarios dos cursos que organiza o Concello de Outeiro teñan en conta a maioría da poboación para que dese xeito non quede excluído ningún colectivo de poder asistir aos devanditos cursos ou actividades formativas. Vou contestar a este ruego, que o ruego non teño por que contestarse, pero quero dicirle que, como é evidente, conocen ustedes tamén, se fai cursos con moitos horarios e algúns se fai con horario de mañá, pero a inmensa maioría son con horarios de tarde e a veces de noite. Entonces é moi difícil saber con que horarios cada grupo de xente necesita un curso, pero tamén é verdad que hai que depender do personal que nos pode dar os cursos, que a veces non pode facerse en calquera horario. Por lo tanto, creemos que os cursos seguiremos facendo moitos, como estamos facendo hasta ahora, moi variados e con horarios tamén variados. Siguiente, Rob. Xosé Ferreiro Fernández, como voceiro do Grupo Municipal do BNG no Concello de Outeiro de Rei, ao beiro da legislación vixente, presenta para a súa toma en consideración por parte da Alcaldía o seguinte rogo, relativo ao arranxo do canalón do Centro Sociocultural de Vilela. Dende hai xa varios días, o canalón do Centro Sociocultural de Vilela atópase desprendido e completamente fora de sitio, cuestión que, ademais de dificultar o uso do local, representa un perigo para as persoas que por ali se atopen. Ademais diso, o non arranxalo con urxencia pode levar a que se siga deteriorando, provocando esta circunstancia un custo superior para as arcas do Concello. A parte deste desperfecto, tamén se detectan deficiencias importantes nas beirarrúas que bordean esta edificación, cuestión que deberá ser reparada polo Concello ao mesmo tempo. E por todo isto, polo que dende o grupo do BNG facemos o seguinte rogo, que se proceda a reparar con maior urxencia posible o canalón desprendido do Centro Sociocultural de Vilela, así como as beirarrúas que o bordean que se atopan deterioradas. O canalón fai pouco tempo, eu creo que a estas alturas está reparado. A beirarrúas repararánse cando non o permita a situación de obras. Pasamos ao seguinte rogo, un rogo do PSOE. Dona María del Carmen Acacio López, na súa condición de voceira do Grupo Municipal Socialista no Concello de Outeiro de Rei, comparece como mellor en dereito proceda, di que ao beiro do disposto no 97.6 do Real Decreto polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, veño expoñer a este pleno seguinte que, tras ter coñecemento da existencia dunha ordenanza reguladora do Rexistro Municipal de Solares do Concello de Outeiro de Rei, aprobada por unanimidade no pleno do 26 de abril de 2018, e despois de intentar acceder a ela a través da pestana para a cidadanía na páxina web que ese Concello ofrece públicamente e comprobar que non hai acceso a ela entre os 31 puntos relacionados con ordenanzas, regulamentos e outros accesos libres para os veciños e veciñas deste Concello, presento o seguinte rogo que o Concello de Outeiro de Rei faga as xestións necesarias para que esta ordenanza poida ser consultada por calquera veciño ou veciña na súa páxina web. Estudiaremos esa situación. E unha pregunta me parece que era do Partido Socialista. O pleno do Concello de Outeiro de Rei. Doña María del Carmen Acacio López, na súa condición de voceira do Grupo Municipal Socialista no Concello de Outeiro de Rei, comparece como mellor en dereito proceda a DIC que o beiro do disposto no artigo 97.7 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, veño presentar aos órganos de goberno as seguintes preguntas. Despois de ter coñecemento de varias ocasións na que certos cans apareceron vagando polos camiños de Outeiro de Rei e de que despois de dar noticia ao Concello este non fose recoller algúns deles, poderían nos dicir de cantos animais abandonados no territorio deste Concello tivo coñecemento o goberno desta Corporación Municipal durante esta legislatura? Cantos foron recollidos polo persoal do Concello ou pola empresa coa que ten concerto para estes casos? Poderían explicarnos cal é o protocolo que deben seguirse nestes casos? Bueno, hai tres cousas creo que diferenciadas nesta pregunta. Podría dicirnos cantos animais abandonados no territorio deste Concello tivo coñecemento, evidentemente non temos unha contabilidade porque non levamos a contabilidade dos cas que nos poden chamar e despois poden estar ou non estar, porque na seguinte dice por aquí de varios cas
que certos cans apareceron vagando polos camiños do Outeiro de Rei, que despois de dar noticia ao Concello este non fose a recollelo, eso sencillamente non é verdade. Nosotros, cando hai un aviso, sempre se manda a alguén a intentar recoller esas casas. Despois podense dar moitas circunstancias. Podense dar circunstancias de que eu teña unha persona co cual non hai que recollelo, porque se supón que será o seu propietario, ou pode ser que ese can non esteña, porque é un can que está vagando, que en moitos casos, xa non é o primeiro caso que se dá, e creo que non fai falta ir buscarlo moi lexos, que ao mellor se lle recolle o can a un veciño dali, porque o seu can saliu da súa finca ou da súa casa, e evidentemente en 5 minutos pasou por ali alguén e o recolleu e o levou. Non é o primeiro caso que se dá deses, e eu entendo que ese non é un can que esteña vagando. Un can que esteña vagando ten que levar algo de tempo pola zona, e evidentemente non pode ter nada, porque se ten alguén será o seu dono. E se é o seu dono ten a obligación de telo microchipado e ten a obligación de cuidalo e de atendelo. O Concello só ten a obligación de recoller os casas abandonados. E podría explicarnos cal é o protocolo. O protocolo é moi sencillo. Evidentemente, cando se chama ao Concello, pois o Concello manda personal. Evidentemente non temos un personal de urgencia como se fora porque ainda non o temos para outros casos máis graves, pero se manda ao personal do Concello a ver se ese can está na zona onde se nos dice que está, e que a orden do Concello, de algún responsable do Concello, se recolle. Evidentemente os cans non se recollen porque alguén o colla no medio da carretera ou calquer sitio e diga, no, este can estaba abandonado e eu vou levar eu a protectora, ao centro que temos para recollelo. Non, porque así tamén podo levar eu o meu can que non teña microchipado e dicirlle, mire, este encontrei unha carretera e lle vai, gardo este ese can. Non podemos facer eso, non podemos nin debemos. Os cans cada un ten que ser responsable do seu, tense que fazer responsable porque nosotros temos aquí facturas de 2.800, de 1.500, de 1.700, de 700, de 600 euros mensuales que pagamos pola recollida e manutención deses cas. E pois temos anos de 15.000 euros, de 10.000, de 12.000, e me parece que esos son cantidades sumamente importantes como para facer as cousas estas con cuidado. Entón, eu son partidario, eu toda a miña vida tuve animales de compañía, de cans, neste caso, gatos ou mellor, pero eu intento ser o responsable dos meus animales. E se un día se me escapa un can e está ali na zona, pois non me gustaría que xustamente os da protectora ou un veciño que pase por ali mo recolla e mo leve, porque me parece que eso, se está metido na A6, pois sí que hai que facelo inmediatamente e inminentemente, que non é o Concello que non ten que facer, quizá non o quixeron facer algunha vez de ir recoller un can a A6, e evidentemente non estamos de acordo, porque non temos os medios para poderlo facer nun sitio de tanta inseguridade e de tanto peligro. Eu tuvo que facer que non ten que facer, que son os responsables da A6. Ou se está circulando pola carretera de Castro ou pola Nacional 6, que son sitios, evidentemente, onde se crean bastante peligro. Pero, evidentemente, eu lles vou a contar unha anécdota que eu creo que vale a pena contala, e podría contar moitas, non? Pero non se trata deso. Pero vou contar só unha. Que unha señora me chama a min un día, así, non sei a que hora era, máis ou menos no grau, non era de noite todavía, pero xa era así un pouco tarde, e me dice, oiga, mire, chámame o 112, e dice, paso se quere que a persona que está, e bueno, pois pasan, para que identifique onde está e tal. E me dice, bueno, pois está na carretera do Pián. Pásame que a persona, non recordo como se chamaba, unha señora creo que era, pero eso dá igual. E digo, bueno, pois mandamos a alguén aí a recollelo. Pois mandamos a alguén, tardamos como 20, 30 minutos, 15 minutos, non sei, non mirei o reloj exactamente, pero volve a chamar do 112 e me dice, oye, mire, quero falar con usted a persona que chamou antes pola recollida deste perro. Bueno, pois a primeira impresión que tuve é que lle parecía que tardábamos moito. Nese momento volví a chamar a persona que mandamos a recollelo, e dice, estou chegando. E, vale, non hai problema. Entón, eu iba a contestarlle, pois está chegando e tal. E cal é a miña sorpresa, que cando me dice que, cando fala comigo outra vez, me dice, mire, é que o can estaba deitado aquí na carretera e levantouse e marchou polo monte. E, bueno, pois nada, a persona xa vai pa aí, vai ver se o ve. Entón, quero decir que é unha anécdota, pois que como mínimo é un pouco curiosa, non?
supoño que o can sería daquela zona, porque despois a persona que mandamos, que xa estaba ali chegando, estuvo por ali intentando buscar o can e o can non apareceu. Entonces, os que vivimos na aldea e que somos da aldea de toda a vida, pues sabemos que os cans de vez en cando andan por aí e ao mellor non deberían andar soltos, pero bueno, creo que tampouco cando non se trata de zonas, eu entendo despois cando é un can que ao mellor crea algún tipo de problema, que pode ser peligroso, pois que aí hai que estar e actuar ca rapidez máxima posible, pero eu volvo a sempre a trasladarlle a responsabilidade que na ten, que é o dono e o que o abandona. Ese é o que ten a responsabilidade. E a administración temos que, evidentemente, corregir esas cousas, e cando un can está abandonado e está nunha zona e leva ali algo de tempo, nosotros sempre mandamos a alguén a recollelo. A veces o facemos nós directamente con o noso personal e outras veces chamamos, neste caso, a Galatuse, que é quen nos fai este traballo e quen fai o mantenimiento e o cuidado dos animales, con todo tipo de cuidados, tanto de veterinarios como de microchips, como de vacunas, etc. E por eso temos estas facturas, que me parece que son suficientemente grandes como para ser cuidadosos e para non ser, pois, diría eu, demasiado transigentes a hora de recoller cas indiscriminadamente. Nosotros temos que recoller os cas cando realmente están abandonados e non se sabe de quen son, e temos que trasladar a responsabilidade, que tamén non temos nunha ordenanza, aos seus propietarios cando se abandonan. Entón, desde ese punto de vista, creo que estamos cumplindo absolutamente e perfectamente, e a veces non se entende perfectamente por parte a veces de animalistas, a veces incluso de agentes de medio ambiente, pero é que eu son moi claro neso. Nosotros temos que gestionar o diñeiro dos nosos veciños con unha máxima responsabilidade, porque ao mellor non temos diñeiro suficiente para atender os nenos todos deste concello que lles fai falta, ou os maiores todos deste concello, e gastamos cantidades importantes en atender os casos. Que evidentemente é unha responsabilidade que nos trasladaron outras administracións, que eu tamén creo, e digo aquí claramente, mal trasladada, porque eu creo que cando se lle manda unha responsabilidade a unha administración municipal, debería se lle trasladar automáticamente a partida presupuestaria. E vou ir un poquillo máis alá, porque fai algo de tempo que na Diputación se iba a estudiar a posibilidade de facer uns centros destes, chamémosles por centros de cuidado e tratamento e recollida, para facelo en mancomunado e que a Diputación financiara tamén esa. Pero de momento tampouco sabemos nada. Entón, cada un nos temos que arreglar como podemos, nos temos que arreglar financiando e pagando cantidades importantes, e volvo a dicir, nosotros sempre recollemos un animal que esteña vagando e que esteña nunha zona, pois, incordiando. Ahora, evidentemente, nós non temos un equipo de urgencias para decir, oiga, porque ainda a veces a ambulancia cando vai buscar unha persona non vai con tanta urgencia como vamos nós a buscar un can. Eso, desde logo, hai que poñelo en comparación e hai que velo con racionalidade e hai que facelo con sentido común, porque, volvo a insistir, as facturas de costo deste tratamento é elevada e o protocolo quero que quede claro que é sempre unha orden do Concello para que se poida, ou unha orden judicial. Se hai unha orden judicial, sí. Ahora, se non hai orden judicial, a orden ten que ser do Concello, que é o que ten que pagar, de un responsable do Concello. Non me vale a orden de naide máis, absolutamente naide máis, para recollerlo e integrar ese can, ese animal, no centro onde nosotros temos que pagar. Porque é un tema económico caro e importante. E creo que queda máis que contestada, pero outra casa lle agradezco que fixera esta pregunta, porque tiña gana de falar deste tema, porque me gusta ser moi claro neste tema, e gustame que a xente sepa, os nosos veciños sepan, os recursos que se dedican a isto, e evidentemente, pois ao mellor é difícil ganarme a min en ter ganas de cuidar animales, porque ao mellor calquera dos que teña moita ganas de cuidalos, se compara comigo, igual vai en, digamos, bastante detrás no número de animales que ele pode cuidar ou pode cuidar eu. Pero, oiga, evidentemente, se eu tuvera que poñer en comparación cuidar os meus fillos ou cuidar os meus animales, teño ben claro tamén. Pois, se eso aplicamos ao tema general, pois, evidentemente, volvamos a decir, responsables os propietarios, que os cuiden, que os atendan, e que nosotros, cando se dé ese caso, pois actuamos sempre e aí está o gasto que nos genera ao largo do tempo. Por lo tanto, nada máis, moitas gracias, pasar feliz Navidad a todos e bueno,
e co próximo ano seña como este ou se é posible mellor. Moitas gracias a todos. E levantamos a sesión.